Saúdos, como están? Mellorar notablemente a vida dos nosos maiores é o obxectivo da telexerontoloxía, un sistema que se ven de poñer en marcha no Centro Sociocultural das Fontiñas. Polo de agora, trátase dun proxecto piloto deseñado pola Universidade da Coruña que tamén estará en probas en 22 domicilios galegos. 25 maiores do barrio de Fontiñas serán os primeiros en beneficiárense da telexerontoloxía. Farano grazas a un proxecto piloto financiado pola Unión Europea e posto en marcha pola Universidade da Coruña que mellora a atención e a teleasistencia. A través dun equipo que incorpora unha pantalla táctil, os usuarios poderán realizar dende consultas por videoconferencia ata actividades para mellorar a súa capacidade cognitiva. Muchas veces la achacan a que pueden tener alguna enfermedad, pero que la mayor parte de las veces es simplemente falta de atención en lo que se está haciendo. Bueno, pues con esta aplicación Telecognitio, al ir haciéndola, la recomendación es 3 días a la semana, en sesiones que duran aproximadamente 20 minutos, nosotros vamos trabajando por distintas actividades muy entretenidas las distintas áreas cerebrales. Trabajamos la orientación, la concentración y el cálculo. Y entonces, según la persona vaya acertando o fallando, en las siguientes sesiones nosotros vamos entrenando las partes deficitarias, apareciendo actividades que vayan reforzando esas áreas que pueden ser más deficitarias. O programa domiciliario está destinado a persoas con problemas de mobilidade ou cognitivas. Ademais de actuacións terapéuticas personalizadas, o proxecto inclúe análises diarias de tensión arterial, pulso ou nivel de saturación de oxígeno en sangue. Una alarma tipo teleasistencia, pero que al tocarla pone en marcha una videoconferencia, no una llamada telefónica, con lo cual se ve la cara de la persona mayor y se atendería pues, las demandas que pueda tener. Y luego otro elemento muy interesante que nos permite hacer seguimiento de la salud, ya más directamente evaluando parámetros biomédicos, porque teniendo un dispositivo muy sencillito en casa, podemos controlar ya la tensión arterial, el pulso y el nivel de saturación de oxígeno. O proxecto piloto, que ten unha duración de 6 meses, contempla a implantación deste sistema en ata 22 domicilios de Galicia e noutros 7 centros socioculturais. A intención é que, unha vez remate o período de probas, os servizos se realicen nos fogares por 75 euros o mes, cifra máis que alonxada dos 3.000 euros que pode custar unha residencia. Viamos nesa presentación a Paula Prado, que tamén se encargaba hoxe de dar conta dos acordos da Xunta de Goberno. Entre os máis importantes, a aprobación definitiva da lista de beneficiarios das bolsas de comedor escolar outorgadas pola Concellaría de Benestar Social. Edil salientou que a partida prevista para estas axudas subiu de 70.000 a case 140.000 euros. A crise fixo que medrara sensiblemente a demanda de bolsas pros comedores escolares e o Goberno local quixo que todas as familias en recursos obtiveran a axuda. De aí que a Concellería de Benestar Social incrementara a partida prevista para estas subvencións, que pasou de 70.000 a case 140.000 euros. A lista de beneficiarios recibiu hoxe o visto bo definitivo da Xunta de Goberno. Co orzamento que tiñamos quedaban moitísimos nenos en lista de espera e, por tanto, consideramos importante facer esa modificación presupuestaria, hacer esa transferencia de crédito de outra partida que había en Benestar Social e cubrir esta necesidade que creemos que é prioritaria, porque en moitos casos hai moitos rapaces e rapazas que están vivindo en familias que o están pasando francamente mal e isto garante que eses rapaces pois coman, se alimenten pois con unha dieta equilibrada. Por primeira vez, o Goberno local estableceu 2 liñas de axuda, unha para familias sen recursos e outra para familias con problemas de conciliación. No primeiro caso foron concedidas as 93 bolsas solicitadas e no segundo caso aprobáronse 24. Aínda no eido do benestar, a Xunta de Goberno deu conta da asinatura de varios convenios con entidades sociais como Cáritas, Proxecto Home ou a Cociña Económica. Paula Prado salientou que a partida para estes colectivos foi duplicada este ano. E todos os cartos que se lle dan pois están destinados a desenvolver actividades que chegan aos cidadáns e que nós somos conscientes de que estas actividades que organizan, estas prestacións e recursos que ofrecen as entidades son fundamentais en moitos casos. En materia de obras, a Xunta de Goberno iniciou o procedemento de contratación das actuacións de mellora previstas na Rúa Virxe Branca do Castiñeiriño por un importe de 240.000 euros e no barrio de Vidán por algo máis de 75.000 euros.
O Executivo tamén adxudicou o desbroce de cunetas das pistas asfaltadas do rural, traballos que custarán 71.000 euros e que estarán rematados no prazo dun mes. Por último, a Xunta de Goberno iniciou o procedemento para a contratación da iluminación de Nadal, coa novidade de que por primeira vez a decoración chegará ao rural de Compostela. Aínda así, o orzamento baixa un 15% con respecto a 2011, ata quedar nalgo máis de 60.000 euros. Por certo, que Paula Prado tamén quixo responderlle a Mercedes Rosón, que esta mesma semana acusaba a voceira da Xunta de Goberno de mentir. Como lembrarán, a concelleira socialista negou que o Estado lle teña concedido unha subvención ao Concello para a celebración do Encontro Nacional de Xestores do Patrimonio Mundial a finais do pasado outubro. Pois ben, Paula Prado reiterou que esa axuda foi aprobada o 18 de outubro e pediulle a Mercedes Rosón que sexa máis rigurosa. Non podemos perder el tiempo en desmentir acusaciones falsas de la oposición. Por tanto, le pido a la señora Rosón que sea rigurosa y, sobre todo, teniendo en cuenta que está ahora en su carrera promocional para ser portavoz del Grupo Socialista, pues hombre, qué mejor que hacer bien su trabajo para que su promoción tenga éxito. E mentres o alcalde continuaba ca súa ronda de contactos cas asociacións de veciños da cidade, hoxe tocoulle o turno o colectivo Casa Agraria de Meixonfrío, que marcharon do Pazo de Raxoi co anuncio do inicio inminente das obras de mellora da Rúa das Mulas. A Asociación Casa Agraria de Meixonfrío sumouse hoxe á lista de colectivos veciñais que se veñen reunindo co alcalde nas últimas semanas. Ángel Currás anuncioulles o inicio inminente das obras na Rúa das Mulas, unha actuación por a que o barrio levaba esperando moito tempo. A Rúa das Mulas, desde Meixonfrío ao cementerio, ao tanatorio de Boixaca, que está así en beiras rúas, é un peligro moi grande porque hai que pasar cada un diante de outra persona, mamás que van á guardería que hai agora ali frente ao tanatorio, que van cos seus cochiños, é un peligro moi grande. Se veñen os coches temos que tirarse a cuneta. As obras de mellora na Rúa das Mulas están a piques de ser adxudicadas e contan cun prazo de execución de 2 meses. A actuación vai incluída no mesmo paquete que outros arranxos menores, cun orzamento total de algo máis de 86.000 euros. Doutra banda, a Asociación Casa Agraria demandoulle ao alcalde outras melloras, que, segundo Ángel Currás, terán que esperar a que a situación económica mellore. Na medida do posible, desde o Concello intentaremos ir resolvendo dentro da precariedade económica que temos, pero eu sei que a comprensión dos veciños é moita, levan moitos anos tamén soportando estas deficiencias, e eu sei que, aínda que non lles pido que esperen moito tempo, pero sí que poidamos ir avanzando na medida das nosas posibilidades os arranxos que están pendentes, non? Aínda así, o alcalde asegurou que se está avanzando no arranxo da Rúa da Cañoteira. Máis complexo será atender outra demanda veciñal, que ten que ver co saneamento e suministro de auga na Rúa Agra de Arriba. Mais cousas, o Hotel A Quinta da Auga acolle hoxe mañá a 25ª edición do Congreso da Sociedade Galega de Endocrinoloxía, no que se darán cita ata 200 investigadores e médicos. Os avances en enfermidades comuns, como a diabetes tipo 2 ou as patoloxías tiroideas, centrarán as xornadas nas que van intervir como invitados especiais un diabético que subiu ao Himalaya ou o doutor inglés Mark Evans. Esta tarde arrancou en Santiago o Congreso da Sociedade Galega de Endocrinoloxía, Nutrición e Metabolismo, que cumpre este ano as súas bodas de prata. Ao longo de 2 xornadas, máis de 200 investigadores e médicos analizarán os avances neste campo que atinxe enfermidades do máis comuns, como a obesidade ou a diabetes. Precisamente na diabetes centrarase parte da xornada de mañá. La alianza atención primaria, atención especializada, centrada en el paciente endocrinológico. Está muy centrada también en los pacientes con diabetes mellitus, pero en definitiva este es un concepto actual muy importante. Primero, el paciente es el centro, tanto de nuestras investigaciones como de nuestro tratamiento clínico. Es imposible tratar a todos los pacientes endocrinológicos y diabéticos solamente por los médicos que están en los hospitales, y solamente una alianza con atención primaria y atención especializada puede realmente dar respuesta a esta situación.
Falarase ademais dun programa pioneiro en España posto en marcha por un endocrino ferrolán que desenvolveu novos medidores de glucosa que lle permiten ao paciente saber que cantidade de insulina necesita en cada momento. As charlas que máis expectación van espertar son as que van ofrecer o primeiro diabético que subiu o Himalaya e o médico británico Mark Evans. As patoloxías tiroideas tamén terán o seu oco no Congreso, ao igual que os avances en neuroendocrinoloxía ou en nutrición. Por último, os participantes poderán escoitar un coloquio sobre a historia da endocrinoloxía en Galicia, ca figura de Novoa Santos como protagonista. E hoxe tamén arrancou na Facultade de Medicina o primeiro curso internacional de formación en hemofilia organizado pola Asociación Galega de Hemofilia. Na inauguración participaron o presidente desta entidade, David Silva, o decano de Medicina, Juan Gestal, e o director de Asistencia Sanitaria do Sergas, Félix Rubial. É a primeira vez que se celebra un seminario destas características en España, destinado a estudantes do último curso de Medicina, a residentes e a médicos especialistas. Ademais, todos os interesados poderán seguir as ponencias a través das redes sociais. A Asociación Galega de Hemofilia quixo celebrar este seminario para animar os estudantes de Medicina e os médicos a especializárense nesta disciplina, que afirma o colectivo son moitos os hematólogos que se están xubilando e pros que non hai relevo xeracional. Durante o curso falarase das últimas novidades relacionadas co tratamento das coagulopatías. Tempo xa para repasar a nosa axenda cultural, como sempre, con moitas propostas pro seu tempo de lecer. E da man de Meteo Galicia coñecemos de seguido as previsións do tempo pros vindeiros días. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá será unha xornada inestable, os ceos presentarán intervalos anubrados con chubascos máis probables pola tarde. Pola noite aumentarán as nubes e choverá empezando polo noroeste. As temperaturas non cambiarán e os ventos serán frouxos do sudoeste. No sábado unha fronte deixará ceos anubrados e chuvias generalizadas que a medida que avance o día se irán facendo máis intermitentes. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas baixarán. Os ventos serán do noroeste, moderados no litoral e máis frouxos no interior. Para o domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos máis probables no leste de Galicia. Os ventos serán do noroeste, moderados na costa e máis frouxos no interior, e as temperaturas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados con algúns chubascos durante o día, máis probables pola tarde. As temperaturas manteránse sen cambios e o vento soprará frouxo. Os ceos estarán grises no sábado con chuvias puntualmente moderadas na madrugada. Despois abriránse algúns claros, pero manteránse as chuvias ocasionais. O vento será frouxo do noroeste e as temperaturas irán en lixeiro descenso. No domingo teremos ceos con intervalos anubrados, sen descartar algún chubasco ocasional. O vento será frouxo do noroeste polo día e do oeste pola noite, e as temperaturas irán en lixeiro descenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo.
Pois que a información do tempo rematan as novas. Lembren que poden seguir vostedes informados a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego e de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Vémonos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estar aí.